Ola a todos e a todas, eu son Lara Rodríguez Vilas e isto é Un Minuto Azul. Na palabra na que profundizaremos hoxe será popa. Para comezar, falarei sobre a súa orixe. Esta proba do latín pupis, que ao longo do tempo rematará en a, convertíndose nunha palabra feminina. O seguinte que sería a definición. Esta sería parte traseira normalmente dunha embarcación e popa, ao igual que todas as palabras que existen, según o idioma no que se atope, pode cambiar o seu significado, forma de escribir e a súa pronunciación. Neste caso, no galego, castelán e inglés non cambiarían, pero en portugués e francés sí, cambiando estas a ser estén e arrié. Un dato curioso desta palabra é que en Rianxo podemos atopar moitos oficios onde traballadores fan o arranxo de barcos. Isto foi Un Minuto Azul con Lara Rodríguez. Moitas